después del proceso que vivió o BNG, que en el periodo inmediatamente posterior hubiese un impacto. O Bloque Nacionalista Galego está trabajando para, una vez superado ese proceso, estarmos en condiciones de invertir esa tendencia y de recabar más apoyos sociales. En ese sentido, creo que hubo un punto de inflexión muy importante en la convención que o Bloque Nacionalista Galego celebró o pasado mes de mayo. Creo que o conjunto de la sociedad galega pudo constatar como Bloque Nacionalista Galego una fuerza extraordinariamente viva, como o Bloque Nacionalista Galego ten miles y miles y miles de militantes total y absolutamente comprometidos con las propuestas do Bloque Nacionalista Galego, total y absolutamente implicados en intentar ser útiles para resolver los importantes problemas que tenga a sociedade galega neste momento, e imos a facer una campaña muy intensa, interactiva, explicando ya as nosas propostas aos cidadáns, pero escoitando aos cidadáns, unha campaña na que temos perfectamente claro que é o prioritario nestes momentos. E o prioritario nestes momentos é que o BNG sexa determinante para contribuir a un cenario político que faga posible un cambio de rumbo drástico na orientación das políticas públicas. Ser a alternativa ás políticas do Partido Popular en Galiza, en o Estado, que a imensa maioría da sociedade galega reclama. A necesidade dunhas políticas alternativas. Eu, respetando, lógicamente, todas as opcións políticas, creo que nun contexto no que estamos, aqueles que apostan por crear unha alternativa ao BNG se confunden, porque a sociedade galega o que necesita nestes momentos é que exista unha alternativa ao Partido Popular, porque o Partido Popular é o que está gobernando en Galiza e no Estado. O Partido Popular é o responsable destas políticas. Son estas políticas as que están sendo enormemente lesivas para os intereses da inmensa maioría da sociedade. Creo que o Bloque Nacionalista Galego saiu claramente fortalecido, con enerxía, con ideas, con propostas para ser útil para a sociedade galega despois da convención que celebramos o pasado mes de maio, e ese é o noso objetivo. O noso objetivo é servir a sociedade galega e facer posible o cambio político que Galiza necesita. Sobre o que pode dar pasar o futuro, no futuro, o futuro dirá. Eu sinceramente considerome unha persoa moi humilde, e eu creo que os militantes do BNG tiveron a oportunidade de escoller na última Asamblea Nacional entre dúas propostas de candidato que a min, no persoal, me tranquilizaban, porque se saía outra proposta de candidato me parecía unha persoa extraordinariamente cualificada, estou total e absolutamente convencido de que faría estupendamente, e polo tanto tiña esa extraordinaria tranquilidade. Que acontece? Que sempre entendín a política como un compromiso, e como un compromiso cun proxecto colectivo, cunha organización que sempre se entendeu como unha ferramenta para o país, para construir país, para servir os intereses e as necesidades das maiorías sociais. Houve moitísimos compañeiros do BNG que me pediron que aceptase ser proposto, porque entendían que podía xogar un papel útil ser o candidato á presidencia da Xunta do BNG, pois para este proxecto colectivo que o BNG representa, e por ese sentido de compromiso, pois aceitei ser proposto para que os militantes do BNG avaliasen libre, democráticamente, se consideraban que eu podía ser a persoa idónea para representar o BNG neste proceso electoral e para encarnar a alternativa en Galiza ao Partido Popular que o BNG representa. Sempre digo que eu entrei a militar no BNG antes de que o BNG existise, porque empezou a miña militancia nacionalista aos 17 anos en organizacións nacionalistas previas á constitución do BNG, en un contexto no que esas organizacións aínda eran ilegais. Pois desde que entrei a militar en política sempre procurei supeditar as miñas apetencias persoais o meu compromiso cun proxecto colectivo, cun proxecto que, ante todo, pretende ser unha ferramenta para servir os intereses da sociedade galega.